Ben, ben, pois agora voulle pasar a palabra a Fran Rey por Queremos Galego, que aquí parece que Fran Rey tamén xa topou onde estaba o Cubi, non? Penso que se escoita, sí. Ben, moi boa tarde a todas e todos. E si, eu xa vin o Cubi máis veces, o que pasa é que tanto ten as veces que veñas, porque ao final perder, baste perder sempre igual, se non es digo, non pasa nada, se non colles unha saída da autovía, colles outra, non? En tal caso, sí que vos pido desculpas por terme que incorporar un pouquiño máis tarde, sobre todo pídolle desculpas aos compañeiros da mesa, non, que me precederon no uso da palabra, sobre todo pois, o caso do compañeiro Quique Monteagudo, que non puiden escoitar a súa intervención íntegra, mas en todo caso eu penso que podo suscribir polo menos o 99,9% do que dixo, entón tampouco... Se viñeras cando a min, perdemos xuntos. Non había problema. Non, pero tiñen que vir un pouco despois, por iso. Pois nada, eu, ben, tamén un pouco por agradecer, non, como non pode ser de outra maneira, non, o convite que nos fan, non, desde os comités para, e ao mesmo tempo, pues, darlles os parabéns, non, por esta iniciativa que xa é o segundo ano que se celebra, non, das Xeiras da Lingua Galega, que eu penso que é unha acción, é unha iniciativa que en calquera universidade galega, e moi especialmente aquí no campus de Vigo, pois polas especiais características que ten, facía boa falta, non, é dicir, espazos deste tipo que axuden a reflexionar sobre a situación da lingua galega, non, que saquen un pouco o debate sobre a lingua, non, das facultades de filoloxía, e que fagan un pouco partícipes tamén persoas que non son necesariamente, que non están necesariamente vinculadas a filoloxía ou a lingua, ou a literatura, as letras, eu penso que é moi necesario e moi conveniente, non? Claro, é dicir, aquí, por todo xa o dito, non, e por todo escoitado xa polas persoas que me precederon, pois, claro, quedar de último sempre ten un problema, non, sempre ten o problema de que moitas veces, pois, eso, non, quedache xa moitas menos cousas que dicir. Obviamente, pois, eu comparto, non, plenamente todo o que aquí se expuxo, eu como os interiores, como os anteriores integrantes da mesa, colaboro tamén e participo na medida do posible, pois, das distintas iniciativas que está vendo, non, a nivel xeral, non, a nivel de todo o país neste momento, non, nas diferentes plataformas cívicas e nas diferentes iniciativas que se están levando a cabo, non, é dicir, mesmo, por exemplo, agora falando Daniel, lembro que ainda nunha charla na que coincidía con María Reimóndez, non, outra das compañeiras que está, non, levando esta iniciativa de Conversando, mesmo, pois, non, comentáballe que eu mesmo, pois, me ofrecía voluntario, pois, a montar unha iniciativa parecida na Coruña, non, eu son da Coruña, non me tiredes pedras tampouco, pois no caso de que decidisen no futuro facer unha iniciativa semellante, non? Logo, pois tamén, non, intentei de alguna maneira, pois, para esta rolda, non, de presentacións do libro de Prolingua, 55 mentiras sobre a lingua galega, pois, de alguna maneira tamén eu, igual que outros compañeros e compañeras de Queremos Galego, non, intentamos aportar tamén un pouco a chegar ao noso grao de area, non, para intentar tamén que esas presentacións saísen o mellor posible, non, é dicir, concretamente, pois iso na Coruña estivemos moitas e moitos de nós, que é o acto pois que eu máis coñezo de perto, e tamén pois noutras moitas comarcas, de feito, pois eso, houve compañeras e compañeiros que participaron activamente tamén pois deses actos, da mesma maneira que, como antes xa comentaba tamén Quique Costas, as compañeras e compañeiros de Prolingua constame que eu creo que por práctica unanimidade, ou polo menos eu supoño que o 100%, pois estiveron participando pois en todas cantas iniciativas levou adiante, non, até o momento a plataforma Queremos Galego, non? Polo tanto, é dicir, existe, non, para que vos fagades unha idea, unha reciprocidade total, neste caso no que é a colaboración, no que é a cooperación entre as distintas iniciativas, non? É dicir, non se fala, non se pode falar, porque sería faltar a realidade, non, en ningún caso de enfrontamento, non, nin de que aquí se estea xogando un pouco a competencia, non, a ver quen é máis alto, nin quen é máis guapo, nin quen defende máis, nin quen lle quere máis o galego, senón precisamente, pois, o que se trata é de facer un traballo complementario, non, de intentar que onde non cheguen uns unhas cheguen outros e outras, e intentar de alguna maneira efectivamente que non quede ningún oco, que non quede ningunha banda sen cobrir, non? Mais aínda tendo en conta que nos enfrontamos a que nos enfrontamos, non? É dicir, un inimigo poderoso que ten, pois, armadillas pois moi poderosas, non? É dicir, armas grandes como pode ser os medios de comunicación na súa imensa maioría, como pode ser o poder económico, non? Non temos máis que lembrar, por exemplo, o informe absolutamente delirante que fixera
o Círculo Financeiro da cidade de Vigo contra o galego o ano pasado. Lembremos, por exemplo, pois iso, dicir, campañas mediáticas sistemáticas por parte de medios de comunicación que non deixan de ser moi lidos como El Mundo, non? Ou mesmo outros que moitas veces pensas que van ser de outra maneira, mas que despois, como o caso del País, como antes comentaba Quique Costas, pode mesmo chegar a saírte con editoriais, non, defendendo ou esculpando de alguna maneira as palabras de Rosa Díez, non? Polo tanto, obviamente, sabemos, non, ainda por riba agora que tamén teñen o poder institucional na Xunta, obviamente é infinita a capacidade de dano que ten esta xente de facer, non é infinita a capacidade destructora que ten, de feito, podemos dicir, sen risco a manipular a realidade, non, sen risco ningún a exagerar, podemos dicir que máis que un goberno neste momento que temos é unha empresa de demolición, non, que temos neste momento é unha empresa de destrucción Núñez Feijóo S.A., non, é dicir, é máis que medidas de goberno, aquí o que temos é pois un guindastre destes dos que teñen aquí a bola metálica esta, rompendo con todo o que se fixo ata agora. Xa non co que fixo o bipartito, non? É dicir, o que quixo, o que puido, o que lle deixaron facer en 3 anos e medio de goberno, non? Senón mesmo indo máis cara atrás que medidas, con todo tímidas que queiramos, non? E con todo timoratas que fosen, do goberno de Manuel Fraga, con maioría absoluta do Partido Popular durante 16 anos no Parlamento de Galiza, non? Recordade, por exemplo, que o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega é un plan xeral aprobado no ano 2004 con Núñez Feijóo de vicepresidente da Xunta de Galiza, sentado xa naquel Parlamento, e ademais un plan xeral aprobado por unanimidade, cos votos favoráveis do PSOE, cos votos favoráveis do PP, cos votos favoráveis do BNG, precedido ademais dun proceso moi amplo de discusión e de elaboración no que participou moita xente moi diversa, de moi diversa adscripción, de moi diversa procedencia, con carné, sen carné, é dicir, un proceso seguramente dos máis completos e dos máis complexos, senón o que máis que ten habido nestes 30 anos de proceso normalizador en Galiza, non? É dicir, polo tanto, o que lles valía, non? O que é sorprendente, non? Até certo punto, é que o que aprobaron, o que contribuíron a aprobar en 2004, agora resulta que chegue, pois, alguén como conselleiro de Educación na mesmísima tribuna do Parlamento de Galiza dicir que o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega é un simple remuíño de ideas, non? É dicir, que aquilo que aprobaron por maioría absoluta, que aquilo que aprobaron con unanimidade de todas as forzas políticas, logo resulta que xa pouco menos que é un rolo de papel hixiénico, non? É dicir, en fin, non? Que máis dicir, non? Entón, obviamente, pois sabemos que nos enfrentamos pois a unha situación complexa, unha situación moi fastidiada, na que, pois obviamente, todos os apoios suman, non? Todos os apoios son máis necesarios que nunca, e todo canto se poda facer a favor do idioma é necesario, non? É dicir, obviamente, estamos nun momento de inicial, polo menos, dunha resistencia que case nos pide o corpo, non? Mais tamén é certo, e eu niso concordo, non? Co que comentaba Quique Monteagudo, non? Na última parte da súa intervención, no único que eu lle cheguei así a escoitar con detemento, non? Que efectivamente non podemos recluirnos tampouco, pois iso, non? É dicir, única e exclusivamente na resistencia, senón que tamén ao mesmo tempo temos que intentar de alguna maneira recuperar a iniciativa, non? De alguna maneira recuperar o terreo e de alguna maneira tamén actuar con vontade maioritaria, tendo en conta que é o que somos, é dicir, que é o galego, a lingua propia e a lingua mal que ven maioritaria do conxunto da poboación neste momento, en franco retroceso, é evidente, nunha situación sociolingüística a peor da súa historia, mas tamén é evidente que, aquí o estamos vendo, nunca antes o galego tivo tanta xente defendendo como na actualidade. Se queremos ir atrás na nosa historia, non hai un momento no que concorran, por exemplo, tantas plataformas sociais, tantas iniciativas, e menos aínda desde a sociedade civil, defendendo o galego. É imposible, é dicir, miremos a época da historia que miremos, é dicir, poñamos por caso unha etapa da nosa historia que se, de alguna maneira, mitifica moito, non? Como é a do rexurdimento literario, non? E cultural da segunda metade do século XIX, non? É dicir, cualitativamente, sen dúbida, o papel de Rosalía, o papel de Curros, o papel de Pondal, de tantas e tantos outros, foi imponente, foi importantísimo, mas pensemos cuantitativamente cantos eran, non? Pensemos cuantitativamente a nivel social de canta xente estamos falando, non? Que poder, que capacidade tiñan eles, non? É dicir, a propia Rosalía dicía no seu prólogo de Cantares Gallegos: eu son moi consciente de que aqueles para os que dirixo este libro nunca me van ler.